Xa está preto o Día de Reis e temos que ver que lle pedimos, non? Xa fixemos un especial de Nadal, pero aínda temos oferta para poder seguir pedindo. Que os Reis hai que pedir. E ademais son tres, co cal podemos pedir tres libros. Veña, María, pois dime, Pois que tres mira, libros xa ves, poderíamos pedir? traemos tamén variado, traemos unha parte de infantil, unha parte de adultos, pois mira, comezamos. Igual este de Asterix tiña que estar aquí para facer barreira entre o infantil e o de adultos, porque como este intermedio vale para todos, Pois paso, si podemos... queres. Non, non, quero dicir, estaba pensando agora, mentre o Sí. miraba, Bueno, pero sírvenos bueno, de pois... introdución. Asterix, o Menhir de Ouro, unha nova traducción. Neste caso era un... Sí que podemos abrir así, porque era, xa falamos deles, pero O é especial un de que... libriño que estaba sin publicar aquí en España, non é, para que a xente non pense que é o típico cómic como os de Non, senón Asterix, que non, está teñen os dibuxos de narrado páxina de enteira. feito como se fose unha obra teatral, vai o nome de quen fala, Mira, ainda así podemos que, facelo tamén, tamén podemos ves, interpretarlo na casa. Asterix. Lelo entre varios. Pois mira, un fermoso ovo branco de Triqueta Verde e a nova obra de Paula Carballeira con ilustracións de Miguel Cerro e o fermoso ovo branco e que por aí hai unha cidade que está en guerra e hai un, pois eso, un ovo, un pito que igual nos trae un pouco de alegría Ay. a un tema tan escuro, non? Como é a guerra, sí. Poesía para rapaces. Nosoutras, de Marica Campo, con ilustracións de Menchu Lamas. O Chispas, Ai, a o última Chispas xa o obra, coñecemos. sí, a última obra infantil de Manolo Rivas. Rodari, un clásico, pois Gelsomino no país, dos Gelsomino, dos mentiráns. mentirais. A nena do vestido de flores, Aira, acaba de publicar un libriño moi interesante sobre unha nena de 12 anos que ten un trastorno que, bueno, penso que Integración. efectivamente, inclusión. Eso, inclusión. O Enigma do Baúl Pechado, Xosé Antonio Neira Cruz, o Premio Carlos Mosteiro 2019. Tamén hai Misterio, Aventura para os Rapaces. E como xa entramos no 2021, que é ano santo, pois unha reedición de Como o Santo dos Croques se fai peregrino, de Pepe Carballude. ¡Qué bonito! Así que... Xa E sabes nos que non queda... podemos dar os croques, Xa, pero bueno, é pero unha obra seguro que ven que... de... Non vou dicir que somos bellas, pero seguro que eu sí que Sí, eu tamén. ti seguro que tamén. Bueno, as novas xeracións xa non poden, pero polo menos visitar o Santo dos Croques sí. Pareceme moi interesante que sepamos a súa historia. E nos queda Delicia Costas, Os Minimortos. Unha nova colección xa con dous títulos no mercado. E E agora agora pasamos xa a maiores. pasamos a maiores, pero bueno, seguimos con outro cómico, Pacto do Letargo. Que xa o vimos polo Miguel miúdo. Anxo Prado, así que pouco hai que Mais decir del, non? A verdade é banda que a min gustoume moito deseñada, e cen por ten uns cen. dibuxos moi identificables, pero a verdade é que a obra que fala do ben e do mal das persoas pareceme moi interesante. Letras galegas en caricatura. Héctor Picallo tamén nos fai o análise de cada un dos escritores aos que lle foi adicando o que Ao se lles día foron das adicando o Día letras. das Letras con ilustracións e con uns textiños pequenos para introducilos. O cinema e os cines en Santiago. Tamén un percorrido, agora pouco cine hai, pero Poucos quedan, pero polo menos houbo sabemos cines como os que houbo e o e as cine que se películas, claro, gravou aquí, efectivamente, as que se películas fixeron aquí. que se gravaron en Santiago. Sí. A edición ilustrada de Que me queres amor, O reino medieval de Galicia, para Moi coñecer un interesante pouco máis a historia de a historia de Galicia. Galicia que moitas veces descoñecemos. Vicus de Beto Luaces, pero o terceiro, de que funcionaron moi ben os dous primeiros, é unha novela negra, a verdade é que funcionou moi ben. García Lorca en Santiago de Compostela, Sí, que ademais tamén é este das ano falamos nosas... moito das veces que García Lorca estivo aquí en Visitou Santiago Santiago. ou que uniu a esta cidade os poemas Sí, sobre esta sobre cidade. esa. Entón, creo que tamén é un tema interesante. De feito, xa temos tamén en Santiago de Compostela unha figura de García García Lorca Lorca, sí. na Alameda Compostela. E rematamos con máis poesía, neste caso para adultos, de María Lado, Gramo Stendhal. Así que xa ves que Uf, traemos un pouco variado. Traemos pues... ensaio, traemos poesía, traemos... Tan Oye, estou mirando infantil, que... pois sí, infantil, Sí, pois narrativa menos. tamén, sí. Uf, a verdade, Banda María, deseñada. non sei cal apuntar na miña lista. Seguro que ti
Xa o sabes. Eu, o meu problema é que Xa o teño leches, varios xa na o vista, leches. entón Pois non eu sei se teño dará para tanto. un pouco difícil, pero co que me contou, nos acaba de contar María, que as súas suxerencias, que sempre son ben dadas, creo que eu vou ter un pouco máis claro. Espero que vostedes tamén, así que xa saben, a mirar o que lle pedimos aos Reis de Literatura.